conto dos 7 medos. Vos medrosos nos cigales, non pasedes deste verso, que o que vos vou relatar é dun espanto tremendo. Ocorreu nunha ocasión nun vello castelo. Era noite de trebón. Pois non podía ser menos. A auga caía chuzo, os lostos. Ninguén pola la sachera. O escenario tan tétrico que apenas só de pensalo arrepíanse os cabelos. Oise dentro un barullo de alaridos e ruídos. Todo é un bulle de encarnirados espectros. Almas en penas, vampiros, trasnos e sombras aí, tupapóns, quimeras e monstros, meigas e bichos acentos. Todos quedan en silencio, ninguén se atreve a ulular. Treme quen máis hai quen menos. Quere abrir un esqueleto, mais impide unha fantasma que leva lenzo amarelo. Nin mu, responde de dentro. Abra, son un inspector enviado do goberno. Palabras non foron ditas, e tremeron os espectros. Todos se arremuñaron nunha presa de misterio. Ábrese a porta e la soa, errense con triste eco. Boa noite, aquí matou por orde do ministerio. Din home verdadeiro que nin era un vampiro, nin un cadáver, por certo. Veño en misión oficial. Comproben vostedes mesmos. Ensinou un carnet cunha foto moi serio. Póñanse en fila, señores, que en principio agora mesmo. E o celoso funcionario tirou da carteira un metro, puxo os lentes a modiño como ele moi circunspecto. E comezou a medir e a anotar no seu caderno. 64,9 e 10 de aborrecemento. Dixo medir a cabeza dun espantoso morcego ante o paso irremediable dos sorprendidos espectros. Calculando unha fantasma de terrorífico aspecto, dixo: O teu terror sumiu uns 4 medos e medio. 2 medos mido papón e 14 medios medos mido medo do vampiro. Non é moito asombramento. Só 2 medos un dragón, máis medo pon un boneco. Apenas dá medio susto este cadáver tan seco. O funcionario, arraiado, ante tal falta de xeito, recolleu a fita métrica e mediu logo por dedo. Señores, sinto decirles que isto non lles ten remedio. Na miña vida tal vil, uns medos tan incorrectos. O funcionario deu os lentes con moito tempo. Boa noite. E marchou deixando boquiaberto a tanto e tanto monstro que moraba no castelo. Na porta, por fora, deixou posto este letreiro: por orde gobernativa, clausuras este castelo, non é en diferido, moito menos en directo. Non é apto para consumo.